Hoxe daremos conta de algunhas das cuestións que abordamos na Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego no día de hoxe. En primeiro lugar, farei referencia ás responsabilidades na Executiva do Bloque Nacionalista Galego. De Relacións Políticas e Finanzas vais a encargar Miguel Fernández Lores, de Organización Monse Prado, de Comunicación Carme Adán, de Acción Feminista Ana Luisa Bouza, de Acción Municipal Sandra González, de Iniciativas Municipais Félix Juncal, de Imaxe Publicacións Luis Seara, de Iniciativas Programáticas Carlos Aymerich, da Coordinación das Comisións do Consello Nacional Dominga Brión, de Formación Xurxo Rodríguez, de Relacións Internacionais Paco García, de Acción Institucional no Parlamento do Estado Paco Jorquera, de Acción Institucional no Parlamento Galego Ana Pontón e de Acción Social Rafa Villar. En segundo lugar, como non podía ser de outra forma, tamén analizamos os resultados das eleccións andaluzas e asturianas que tiveron lugar onte. A conclusión máis importante que podemos extraer desas eleccións é que se frea en seco a onda ascendente do Partido Popular, que se debe basicamente esa freada en seco no ascenso do PP pois a política do goberno do señor Rajoy, do goberno central, o seu marcado carácter antisocial, donde algunhas cuestións como a reforma laboral, a baixada real de salarios e pensións, a suba de impostos, o aumento do paro, seguro que algo tiveron que ver no comportamento electoral en esas comunidades autónomas no día de onte, non? Polo tanto, para nós é previsible que siga aumentando o descontento social, probablemente de maneira notoria, a partir da presentación dos novos orzamentos do Estado, que, se non estou equivocado, serán a finais deste mes esa presentación, non? Unhos orzamentos que para nós, naturalmente, terán como consecuencia seguir empobrecendo amplias capas da poboación e que, amais, esos orzamentos do Estado van a repercutir moi negativamente tamén no noso país, na Galiza, non? Ninguén de nós descoñece que o actual orzamento da Xunta non deixa de ser neste momento un orzamento fantasma, porque vai estar condicionado a partir de agora, vai haberse afectado o sentido restritivo polos novos orzamentos do Estado, non? Non é descartável, polo tanto, un acelerado proceso, non, de perda de credibilidade do Partido Popular tamén na Galiza, derivada, bueno, derivado destas consideracións que acabo de facer, tamén derivado de que é algo obxectivo, que é que estamos diante do peor goberno da historia de Galicia, non? Ben, dito eso, para responder a ese escenario, o Bloque Nacionalista Galego traballa e traballará, naturalmente impulsando o noso traballo na sociedade, en contacto permanente coa sociedade a pé de rúa, impulsando a nosa alternativa política, claramente posible, claramente necesaria frente ao Partido Popular, e dende logo, en breve, en ese sentido, comenzaremos a elaborar o programa para as eleccións galegas, o programa do BNG para as eleccións galegas, no que daremos participación a persoas que poidan aportar elementos pois importantes a ese programa que logo presentaremos á sociedade galega. En este momento, tamén, evidentemente, seguimos analizando as cuestións referidas a un dos feitos suliñables que atravesan o debate social nesta altura, que é a reforma laboral, a contrarreforma laboral do Partido Popular. Dende logo, nos repetimos que o Bloque Nacionalista Galego non se pon de perfil frente aos problemas, tomamos partido, estamos coa maioría social e, como sabedes, estamos desenvolvendo unha importantísima campaña de actos de norte a sur, de este a oeste, por toda Galiza, para explicar a nosa posición, as nosas propostas frente a esta contrarreforma laboral que non somente non vai a resolver os problemas de emprego no sentido de crear emprego, senón que empeorará
naturalmente, o tema referido ao emprego, pero empeorará tamén a situación económica xeral. Unha reforma laboral que, repetimos, traerá como consecuencia tamén a baixa de salarios, polo tanto, a baixa de consumo e, polo tanto, a afectación de moitas persoas que teñen pequenas ou medianas empresas ou traballan como autónomos. Polo tanto, nos seguimos invitando a toda a sociedade galega a tomar partido, a actuar decididamente, a non resignarse, a pensar que é posible cambiar as cousas e para eso, para empezar, hai que mobilizarse, hai que expresar claramente a opinión. O 29 hai unha folga xeral, nos creemos que hai motivos máis que suficientes para apoiala e, como decía, pois o BNG non, como sempre o fixo, non estaremos de perfil frente a estas, en fin, estos plantexamentos ou esta folga e, polo tanto, nos participaremos activamente, estaremos cos traballadores e traballadoras ese día 29. Nos esperamos que o Partido Popular reflexione, que se dé conta de que, dende logo, importantes, importantísimos sectores sociais non comparten estas políticas, que deixe de actuar coa prepotencia co que viu actuando en estos 100 días, e que pense que, dende logo, bueno, ten que contar tamén coa opinión de sectores moi importantes da poboación. En este caso, falando de reforma laboral, nos aspiramos a que a retire, simplemente a retire, porque unha reforma absolutamente regresiva e inútil, non? E, por último, darei conta tamén de que a Executiva pois estuvo estudando a situación derivada da posible presentación dunha moción de censura en Muros. Dende logo, reiteramos que a Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego non apoia a moción de censura en Muros. Manteremos, como é coñecido, conversas cos compañeiros e compañeiras, esperamos que atendan as razóns da Executiva para non impulsar esa moción, e, dende logo, tamén queremos decir que, para facilitar as cousas, normalizar tamén a situación no ámbito municipal, no Concello de Muros, é importante que o Partido Socialista, e en concreto a alcaldesa do Partido Socialista nesa localidade, hombre, pois tamén faga, verdad, algún xesto, algún cambio de actitude que permita facilitar, xa digo, cando menos unha relación normal con o noso grupo político. O Bloque Nacionalista Galego fará o traballo que teña que facer, dende logo sendo conscientes de que a alternativa política ao Partido Popular hoxe é o BNG, e mañá vai a seguir sendo o Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, nos faremos o noso traballo, traballaremos intensamente para difundir a nosa alternativa, e, como comprenderá, pois eso que nos temos que adicar, e a eso nos adicaremos, ¿no? Eu estou convencido que nos faremos traballo político para enfrontar unha situación absolutamente tremenda para este país, derivada de ter que estar, non sei se a palabra é adecuada, ¿no? Pero sí, soportando o peor goberno da historia, co peor presidente da historia de Galicia, ¿no?